estámoslo a preparar e ahora mismo estamos a uns pouquiños metros da oficina do Peregrino, que acolla a todos aqueles que vemos que están chegando ahora a pé, en bicicleta, despois de percorrer os camiños que fan esa fermosa realidade que é o Camiño de Santiago. Certamente os datos estadísticas están xa superando que foi xa, bueno, a cifra extraordinaria do ano pasado que alcanzaron o 500.000 de compostelas emitidas. E, polo tanto, este ano as cifras volven a falar de que o camiño sigue aí presente con forza. Eu solamente gustame facer sempre unha chamada a todos a responsabilidade que temos desde o arzobispado e as administracións autonómicas e locais que nos corresponda que cuidemos o camiño. Cando firmo cuidar é cuidar esa esencia do camiño, ese feito da peregrinación, esa realidade que eu creo que tamén fai humanidade. O camiño humaniza, dende as súas raíces históricas, culturais, cristiáns, pero eu creo que é un factor humanizador e eu creo que o camiño ademais axuda tamén a que as persoas descubran ese feito de o que ter un compañeiro, compañeira de camiño, a experiencia dese camiñar a veces difícil, pero sabendo que tes alguén ao lado, e polo tanto creo que hai que apostar certamente, non cabe duda que ahora máis estamos neste momento en que son os meses máis fortes, prácticamente cara ata outubro e novembro haberá un fluxo importante, sendo como son vísperas dun ano santo 2027 que se Deus quere no 31 de decembro abrirase de novo a Porta Santa, e polo tanto eso vai ser tamén unha responsabilidade para todos nós de saber acoller, porque ao mesmo tempo que hai un peregrino, a mí gustame recordar esa hospitalidade que caracteriza durante o camiño cando se chega a Santiago. Hoxe meta dos camiños e falouse, e é certo que camiño de Europa, pero ahora mismo é un camiño universal. Pensade que por datos, despois dos propios nacionais españois, son os norteamericanos, e aí están entre portugueses, italianos, alemanes, o sea, australianos, Nova Zelanda, Australia, encontraste peregrinos de todos os continentes que se achegan. O sea, un camiño universal e un camiño de humanización.